Pedazo de pena que choramos todos, pero a xente está que ten ganas de festa, a que sí? Temos, bueno. No, hoxe non é festa chorar, hoxe, eh. Hoxe chorar. Hai que ir un Festa, pouco no? de luto, pero o luto é algo entre amargo e dulce, non? Sí, pero bueno, pero tamén se acabas os carnavales tamén temos un pouco de tristeza. Mira, por que vos poñedes sempre os homes de mulleres? Non o entendo. Porque temos que levar a sardiña este ano, entón decidimos ir de mulleres. Ah, moi Pa ben. que, Por iso. igualdad. Ei, vades a levar a sardiña. Home, claro. Iso é un privilegio. Iso é un luxo, é un luxo. Ai, claro que sí. Ai, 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 que pena que me enterrar a sardiña. Que se acaba o carnaval. Que se estás rindo? Sin vergüenza, ríes no medio que choras, ti non tes pena, non tes nada. Mira, é unha cousa, gústache o entroido, pásalo ben. Paso, de maravilla. E disfrazaxeste este ano ou non? Non, non, porque ando un pouco coxa. Bueno, po ano que vén. Po ano que vén. Ademais tamén me rompeu o cordel a careta e non puiden. Non puideche poñelo. Claro. Moitas gracias. Que mellor. É que te puxeche nerviosa así de Claro, repente. puxo nerviosa, claro. Tanta pena que a veces ríes, choras, non sabes. Carmucha. É que xa non sabemos o que habemos de facer. Cando tiren a sardiña, nos tirámonos con ela, que pena que temos, Dios mío, ai, Dios mío. Pero vos. Bueno, a madriña hoxe vén de luto, no? Home, claro, morreu Popeye. Pero mírache moi guapa hoxe. Home, eu sou guapa sempre. Eu fui sempre guapa, non é só é hoxe. Mira, vas chorar moito. No, non teño lágrimas, de verdad, non teño lágrimas nos ollos. Nada. Pero podo gritar. Iso sí. Home, claro, como outro día nas olas. ¡Ah! Morreu o home! E ahora non sei como facer con el! Ai, Dios mío! Dígalo, pobre, ai, Dios mío! Marchoume con cartos, marchoume con todo! Ai, Dios mío! Pero andaba con outros. Ai, podía ser, ai! Con pescadeiro e con butanero, mijo, ai, la madre que parió, ai. Que pena, que pena. Que pena, que pena. Que pena, De verdad. Pena. Que parentesco tiñas coa sardiña? Ai, era moi amiga. Amiga. Amiga sola, moi amiga. Que pena. Unha pena que pena grandísima. Era moi boa, era moi boa. Despois de morta era moi boa. De viva no. De viva era máis regular, regular. Regular, regular. Vamos a dicirle adiós a Adiós, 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 adiós. Mira. Nada. Veciña. Veciña solo, no? Ai, non sei, eu cheguei aquí e xa estaba. Nada, iba a traballar en Pescanova, iba a traballar en Pescanova e así de repente, así, así levantouse, foise, xa está. Mala suerte. Mala suerte. Unha pena grandísima. Moi grandísima. Toda esta pena, Dios Como foi, mío. como foi? Iba a traballar pa Pescanova, eh? Tuvo un accidente. Unha desgracia! É unha auténtica desgracia! Ai, amiga, se esquida o pobo. Sí. Catro fillos, mira ti que Atropellouna unha lancha! Que atropellouna unha lancha de camiño ao traballo! Eso non se lle fai! Ah! Catro xureliños deixa na casa! Catro xureliños pequenos! Estades, como estades? Ai, mal, moi mal. Moi mal. Estamos moi mal. Estamos resentidos pola perda do carnaval deste ano. Pobriño, pobriño. Mira, resistiuse, porque dábanlle morte pa semana pasada e nada. Aguantou. Pobriño, estivo, Aguantou. pasouno mal. Aguantou. E pasouno moi mal. Pero esta semana sabíamos que non ia dar máis e non deu máis, non deu máis, non deu máis. Ia morrer e morreu. Exprimímola ao máximo, eh. Iso é peor. Pobriño, tivo que morrer nun día de sol. É mellor morrer nun día de sol, que sí. É mellor, é mellor. No, home, no, morreu co disgusto porque dice que vai a volver Rajoy ao poder. Entón pegoulle un tatatá, se quedouse. Inda ayer estaba aquí con nós paseando. No, porque xa miras. Vai peor con Podemos, que vamos pa outro mundo. No, non lle fales ahora non lle fales de política, Ai, no. ahora hai que rezar pa Home, desas claro. por ela nada Home, máis. eu acompaño teño sentimiento. A ver como Eu tamén. choran, como choran. Ai, Xa non teño lágrimas. Ai, xa Chorei non tanto teño xa, como aquilo de quero chorar, non teño lágrimas. A mí pásame igual, sabes? A ver, ti ves así vestida porque cuadrou ou porque ves o enterro da sardina? Veña, enterro da sardina, a chorar, a chorar, a chorar. Escosido, a chorar. Mamasiña. Ata o ano que ven xa non sabemos dela. Nada, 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 nada. Por favor, que pena teño. Nada, nós xa vimos chorados todos da casiña, porque esta parrochiña nosa ahora ímola queimar e xa vimos chorados da casiña todos. Ai, por Dios, pa o ceo, ela vai pa o ceo e nós pa o inferno. Non podemos vivir sen ela, Dios mío. Lévame pronto, Jesús. Ai, ai, pobriña ela. Ai, que difuntiña. Mira, aparte ti tes un parentesco moi grande, era des animales. Bueno, ela ten escamas e eu non, pero bueno, a mí aínda me pica un pouco aquí a orella. Si, ti eres un can, ela un peixe. Estades aí moi compenetrados e con moita pena dentro. Ai, a verdad que sí. Vamos poñer a de administrar e vamos a meter a Espera, vete, vete. Entón logo fúchedes contra os funcionarios, os médicos, os mestres. Non vos importou ir en contra da nosa sanidade, das nosas escolas. Non vos importou, porque vos tedes os vosos médicos e as vosas escolas aseguradas. La verdad, mira, se lo merecía, la verdad. Así que non vos importou enviarnos aos antidisturbios a que nos fixeran máis dano. Non vos importou que houbera millóns de parados. E tamén fuxéchedes contra eles,quitándolles o pouco que lles quedaba, berrándolles no mesmo parlamento. ¡Que se jodan! Ah, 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 ah. La cara recién peinada, recién peinada, recién peinada. Niña de mis amores, qué guapa está, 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 qué bien te sienta la alcaldía. Qué guapa está, qué guapa está, qué bien te sienta la alcaldía. No te pintes en la cara colores artificiales, que los tuyos son bonitos y además son naturales. No te pintes en la cara colores artificiales, que los tuyos son bonitos y además son naturales. Con la cara lavada y recién peinada, recién peinada, recién peinada. Niña de mis amores. Qué guapa estás, qué guapa estás, qué guapa estás. Qué guapa estás, qué guapa estás. Qué bien te sienta la alcaldía. Qué guapa estás, qué guapa estás. Qué bien te sienta la alcaldía. Los colores de tu cara me están quitando el sentido. Ay, niña de mis amores, me estás quitando el sentido. Los colores de tu cara me tienen loca perdida. Y de hoy siempre me están quitando el sentido. Cuando un amigo se va, algo se pierde en el alma. Cuando un amigo se va, algo se pierde en el alma. Cuando un amigo se va. No te vayas todavía, no te vayas por favor, no te vayas todavía, que hasta esta guitarra mía llora cuando digo adiós. A Tere Veloso. A ver, Tere, xa non eres concejala, xa non tes que dispor nada, os actos xa pertencen ao PSOE, ti xa non pinchas nada. Así que para ti, unha faixa na mercería Santi e un cambio de look no Corte Inglés. Ai, a miña amiga e pregoeira Araceli, para ti un novio cubano. Ai, canto boto de menos as túas coplas no palco. Ai, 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 os teus choros no centro recreativo cultural. Andrés do Bar X. Pois mira, o novo anuncio da Lotería Nacional do ano que vén. Xa das máis premios ti que a Manolita de Madrid. A Pacita Moda. Despois de tanto traballar, arrendaches a tenda. Para ti, unha semana de spa no balneario de Mondariz. A Paco Quintas e a súa muller Mili, que marchan a vivir para Cuba, que mellor que aquí, Paquiño, é que hai alegrías, hai detencións, hai playa, hai sol. Para ti, o viaxe pagado. Ao xefe da policía local, señor Porto, dende cando se fai unha cabalgata de reis nun pabillón? Cando a sardiña quedou quieta, ao menceres do día, fíxose mármol seu corpo prateado de pura raza. O porriño dando gritos, mandou doblar as campanas e quedou sen alento ao compás da muiñeira. En aquel momento mesmo apagou o son da gaita. Sardiña, sardiña nacida dun suspiro dun coral. Sardiña, era túa cola extendida, a cola do paro estatal. Cando pasache a liña, a súa chama se apagou, xa non cantou Cuquín, nin o pandeiro sou. A sardiña, a sardiña. Hoxe final, a sardiña. Non cobraban tantas comisiones, ni te tocaban tanto los cojones. Daban rentabilidad y aún encima te premiaban por ahorrar. Te regalaban jabón, te regalaban varillas, daban enciclopedias y cuberterías, te daban colonias y atlas de geografía y prestaban dinero cuando lo pedías. Regalaban parrillas, daban enciclopedias y cuberterías, daban colonias y atlas de geografía y prestaban dinero cuando lo pedías. En aquellos días no te intentaban colar preferentes, entonces eran mucho más decentes, no eran tan chungos, eran de otra manera. ¡Qué diferentes! No cobraban tantas comisiones, ni te tocaban tanto los cojones.